Un dos xeitos naturales de axudarlle ás plantas como aos tomates a que non teñan plagas é plantándolle arredor outras plantas que lle vayan a axudar tanto cas plagas como cas enfermedades. Unha delas é a albahaca. Esta é unha albahaca morada, esta é unha albahaca verde da normal. Hai moitísimos tipos de albahaca, pero quería vos explicar que cando compredes así o cacharriño que vos vai a vir así na maseta un montón de plantas, non se pode plantar así, hasta é contraproducente. Téndela que abrir e separar as plantiñas de unha en unha con moito coidado, aínda que vos pareza que son moi pequeniñas, hainas que plantar así independentes, porque estas chegan a medrar moito, aínda que agora as vexades así, poden chegar a medir máis de medio metro e cunha envergadura de uns 20 centímetros de diámetro. Así que téndelas que separar e plantalas entre os tomates, porque é unha das plantas que lle vai a axudar este ano para que teñan menos tuta ou que non lle veñan.